popotitos no es un primor, pero baila que da pavor. A mi popotito yo le di mi amor. Popotitos baila rock and roll y no la ves ni con la luz del sol. Es tan delgada que me hace pensar que en plena lluvia no se va a mojar. Abrimos páxina musical en Hoxe por Hoxe en Radio Principal Vilalba, Cadena SER. Facémolo con este tema Popotitos que nos cantan os Tin Tops, un tema que vai cantar magistralmente ben pasado mañá venres a recanteira desta comarca da Terra Chá, Ana Fanego, quinta fase xa do programa Recantos do Luar, cuartos de final. Témola aquí, hoxe nos nosos estudios, a recanteira Ana Fanego. Ana, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Pois eu que contaba que ia ter que cantar contigo, pero vexo que non, que temos xa quen o faga, o seu irmán David Fanego, anterior recanteiro e compañente tamén xunto a Ana do Dúo Estrellas. David, graciñas por estar aquí e por salvarme de ter que cantar aquí con Ana. Non te vas liberar, Vou. Sigo con este catarro hoxe, ben ves que estaba tosindo aquí antes de entrar, non vai ser imposible hoxe, Non pero sei, bueno, pero a mí hoxe non me relevo. deste desauga na radio, non canto tampouco. Había aí unha botella de auga, 2 meses creo que levaba, pero que bichela, aí estás. Dios, como se nota que xa empezamos a ter unha confianza extrema, que vimos pa aquí como se estuveramos na nosa casa. E tedes que seguir, non? Porque tes esa quinta fase, cuartos de final, aínda quedan outras 2 entrevistas máis como recanteira con Ana Fanego, non? Si chego a semifinales e máis a final, sí, pero bueno, eso é bastante complicado. Aínda dudas, entón, sí. Bueno, a ver, teño posibilidades de chegar a semifinal porque, a ver, o venres pasado as rapazas que cantaron non sacaron moita puntuación. Este venres cerramos fase e decídese todo. Dependendo dos puntos que saque, eu paso ou non. É unha canción un tanto extraña, creo que vas ademais escoller, ou non sei se así o impoñen xa desde o programa Recantos, a versión original dos Tin Tops. Lembramos que este tema tamén fora versionado despois polo Dúo Dinámico, unha versión máis movidiña, pero creo que ti nos vas a ofrecer a original, non? Ese rock lento. Sí, normalmente sempre se acercan máis ao original. Pero bueno, a ver, hai casos nos que non, hai casos nos que coñen versións e demais, pero bueno, a min gustaba máis o original, A do Dúo Dinámico é un twist, é máis movida, sí, pero tamén implícache máis que tes que bailar, esta é máis pasota, máis rockerilla, é o único rock que hai no repertorio, por favor, que non o transformen noutra cousa, mellor que seña un rock. Entón satisfeita de que sexa a versión original dos Tin Tops, non? Sí. Por suposto xa ben aprendida e traducida ao galego, non sei se moitas diferencias ou non respecto ao texto e a letra original. A ver, as traducións sempre traen algunha polémica, pero a verdade é que nesta canción o significado non se perde. A min gustame, o estribillo non perde nin a métrica, nin o ritmo, nin a rima, o sea que genial. Bueno, si, hai unha palabra que veña non sei ben o que significa en gallego nin en castellano sabía tampouco, porque esta canción é dun grupo mexicano. Eu que sei, eu que son os fiunchiños en México, non lo sei. Aquí o fiuncho é esta planta, non? É Sí. unha planta que chaman un fiuncho, non sei, na canción a verdade é que é un tema que non a controlo demasiado. Na canción sí que se refire a eso, a planta, pero eu penso que aí que fixaron a traducción para que nós nos entendéramos, que non traduciron do mexicano ese, ou non, porque non ten nada que ver, Non sei, que tiñas que vir á radio para que te expliquen, debía darche vergonza, A ver, pois, aquí o anterior recanteiro David Fanego deixándose esa explicación magistral cando queiras, a ver que significa. Non explico nada, que eu ainda non sei o que significa retrecheira, que foi outra das palabras que metín eu ano pasado, xa hai de 2 anos xa. Nesa 3 veces guapa, Inventei unha non? palabra. En 3 veces guapa, a traducción que mandaron eles era estás tido máis gasalleira. E a original en castelán era estás de lo máis retrechera. Pois eu nin gasalleira nin retrechera. Retrecheira. Con un plan. Vas aí a aumentar o dicionario da Real Academia Galega, seguro que para a próxima modificación, para a próxima renovación inclúen esa verba de David Fanego. Bueno, a riqueza da lingua está no extenso vocabulario, o sea que... Pero bueno,
A ver, a traducción ao galego foron os fiunchiños, que sí, a ver, vai referente ás pernas de popotitos, o sea, que enténdese que tenas como palillos. Pero en castelán mexicano, eu non sei o que significa esa palabra, busqueina. O sea, no castelán mexicano non sei o que significa. En galego sí, pero en mexicano non. Ben, pois nos dá igual o significado exacto das palabras, o importante pois a maneira de cantala, a tua interpretación, por suposto a voz no escenario, eso está xa máis que de sobra ensayado, non, Ana? Sí, a verdade é que además non é unha canción, a ver, a mí non me parece complicada, tamén será que a collín con moitas ganas e que me gusta, porque parece que ao ser o único rock que hai, pois parece que hai que aproveitalo para disfrutalo tamén, e además que como tampouco me xogaba nada, hasta que vexo agora que sí que tiño posibilidades de pasar, tampouco me xogaba nada, era unha repescada, que tiña unha oportunidade de facer unha canción máis, pois a verdade que collín a canción con moitas ganas e xa sabía a letra casi antes de que me mandaran a traducción. Que verdade, nos lembro que falábamos aquí contigo cando soubemos esa moi boa nova de que te repescaran, viñas aquí como si nada, non? Oi algo máis de nervios, Ana? Un pouquiño máis. Pouco máis de 48 horas desa actuación. Un pouquiño máis, pero bueno, son os nervios normales, é a ansia, as ganas de pisar o escenario. Porque cando pisas ese escenario sintes cousas que non se sinten habitualmente. É un subidón de adrenalina, realmente mola estar nese escenario, sí. Pois aí están os dous recanteiros falando desa experiencia. Non sei se a David lle dan as ganas aínda de subir a ese escenario e de experimentar de novo eses nervios de enfrontarse ao xurado. O xurado penso que está tranquilo, está moi ben aí xa lonxe de min. Ya non quero máis 7 ni 6. Pero seguro que tes aínda unha moi boa relación con eles, e unha vez que estás fora xa de ter que someterse á súa deliberación, pois moito mellor rollito aínda con eles, non? No, si, as cousas como son, hai mellor rollo a día de hoxe que durante o concurso, porque queiras que non tamén, mentras estás no concurso tens que ter moito cuidado de non relacionarte con eles. É ao revés, teñen que ter eles cuidado de non relacionarse con nós. A ver, é recíproco, Ana. A ver, basicamente por as faladorías que pode haber e tal. Non, é normas de concurso. Son normas, basicamente. Ora, unha vez remata o concurso, pois sí que se ten bastante máis relación con eles, e a verdade que calquera dos tres. Moi ben. Non sei se hai algunha posibilidade, ti como és un recanteiro, de buscar aí algún enchufe para Ana. Ou pola contra dices, quieto, que chegou a mesma fase que a min, non me vai a superar. Non hai esas rencillas entre irmáns, agora que os temos aquí xuntos os dous, que ese tipo de rencillas non existen, non? Mira, levamos un ano inteiro co pique xa, esta familia dividida, Que menos, non? Nós non nos falamos. No, tú sabes, que va. A que non nos falamos? No, non ves que non falamos nunca. Tú sabes o programa este, hai unha cosa que te quero decir. Que hai un muro así polo medio entre as dos. É un sobre. Bueno, un sobre, pois ahora mismo na radio temos ese sobre posto. Non contes tonterías. Invisible, non, eu non o vexo por aquí, pero en fin, así son as cousas. Aquí estamos para que vos faledes, para reconciliarvos, e fai falta. No, a verdade, a ver, vamos comentar o tema, porque estamos irónicamente facendo moita broma. A xente busca que nós teñamos rivalidade. Sí. Eu penso que a xente que lle gustaría que realmente nos houbera pique así real, de mala leche, pero non, a verdade é que eu alegreime moito de cando ele conseguiu as cousas, e cando deu pasado de fase, sufrín, chorei, e pasei, foi unha chorona da terra xa, cando estaba ele en recantos. Eu quero entender, e dame a entender ele tamén, que se alegra moito por mí, por estar onde estou, o sea que a rivalidade é imposta pola xente, porque nos preguntan, entonces empezas a facer cálculos, pois si, eu cheguei hasta aquí, pois ele chegou hasta ali, pero é que senón non faço cálculo, porque non... Pa que? E as cousas como son, é máis publicidade para o dúo. Cando foi primeiramente eliminada así daquela maneira antes de ser repescada, alegraches ou non? Mira, tu vou levar unha alegría doble. Desta vez que eliminaron, e agora cando volven a eliminar. Obviamente non me alegrei. Non me alegrei. De feito, se ves o vídeo de cando está o xurado puntuando, teña unha cara de mala virgen que non podo con ela. Porque estaba puntuando polo baixo. Eso foi un robo. Ben, pois, ironías aparte, bromas aparte, totalmente unidos os irmáns Fadego, componentes do dúo Estrellas, e intentando que finalmente Ana, pois,
chegue a esa gran final que con Sí. posibilidades, verdade? Sí, teño posibilidades, porque a verdade é que a puntuación a retar, a ver, como non hai puntuación do xurado, a ver, aí vai, do público, solamente a puntuación do xurado. A ver, a puntuación non é moi alta a retar, o que pasa que, bueno, implicaría sacar un 8 e 2 7. Se saco un 8 e 2 7, estou dentro. O sea que vexo infactible. Se tuvera que sacar 9 e 10, igual non, pero... Pois nada, pelexar por eses 7, 8, 9, si pode ser, non estaría nada mal tampouco, non? Ai, que me dean 9, yo non les digo nada. Depois que me veñan a pedir un... Quiero tomar un café ou algo. Que nos digan a que dirección hai que mandar o xamón. Pois eso, non sei se xa tes ti aí guardadiña no móvil, algo me sona de verche, non? No, esa é... Tardei en darme cuenta, estou espeso, sí. Pensando Estás xa... espeso, pero estás dun irónico, dun simpático hoxe pola mañá, que miña nai querida, parecemos o dúo Calatrava en medio de dúas estrellas. E a xente, por favor, que non me tome en serio, estou de broma. É moi bromista este home. Ben, xa nos podemos dar conta xa na anterior fase tamén agora, falando xa en serio, isto sí que é verdade, che toca medir forzas no escenario Ana pasado mañá con, ademais, un amigo, non? Pablo Couto, un tema tamén con moita potencia, un tema de Nino Bravo, un bico e unha flor que vai interpretar Pablo Couto. Non sei como se leva isto de competir entre amigos. Lévase ben. Eu a verdade é que como quen decide é o jurado, que realmente non te estás enfrentando a... Eu non me vou enfrentar a Pablo, simplemente vamos a actuar o mismo día. Claro, eu teño que ir para aí ás 4 da tarde, facer ensayos, ir a peluquería, ir a maquillaje, ir buscar os tickets da comida, ir a xunto de Mónica, te pasas o día inteiro ca persona que che toca cantar. Entón, que máis podo pedir que compartir ese día con alguén con que me levo moi ben, con que sei que hai moi bon rollo. Xa compartín a primeira actuación, tocounos xuntos tamén na primeira fase. É unha tranquilidade, sabes que vas pasar o día relajado, que non, que vai haber o bon rollo, e que vai, cando chega a súa familia vai máis roupa para min, e cando chega a miña vámonos roupa para ele. Entonces eso é moi bonito. Ten xa asegurado pase a final ou non? A ver, eu penso que teñes que cruzar moitos gatos negros diante de Pablo Couto para que non pase, porque eu penso que ten que estar na seguinte fase. Pero non hai maneira de pactar de antemán táboas ou algo, ou vou me equivocar ou vou facelo mal para que pases ti tamén e pase eu, eso é imposible, non? Non. E además a min gustaríame que pasara Pablo. Despois, home, se paso eu tamén, pero eu penso que sería xusto e razoable que Pablo teñan en semifinales. Pablo é unha das persoas que claramente opta ao pase a final. Ben, pois a verdade é que está aí reñida a cousa, moita emoción este venres, Pablo Couto e Ana Fanego. Non sei se David vai ter tamén o privilexio ou o placer de subir ao escenario no lugar este venres, ou non vai ser así, David? Este venres non, pero xa subín hai un par de semaniñas. Venga, hai un par de semaniñas facendo unha versión de Loco, non? De Enrique Iglesias, ademais con Fabio de Sá. Por certo, aquí non manexastes ningún dron, non houve lesión ninguna. No, por agora non chegou esta tecnología a lugar. Ben, pois quedamos un instante escoitando e refrescando a memoria desa actuación de David Fanego e Fabio de Sá, Louco. Non te perdoaré se me abandonas cos meus sentimentos que pasan como vento que remecen todo que me vuelve loco por picar tus labios sin que quede nada por dentro de mí, vecino todo. Vemos aí que non houve traducción tan estricta, non foron os beizos, siguen sendo os labios, non, David? Si, siguen sendo os labios, pero bueno, ainda houve algunha frase que cambiou completamente, pero iso non quita que a canción siga sendo preciosa. Pois aí estábamos escoitando esta versión do coñecidísimo tema de Enrique Iglesias, Loco, neste caso en galego con Fabio de Sá e o ex recanteiro David Fanego. Ai, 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 suplico-te na noite que me perdoe ao chegar a aurora
Non me digas adeus, non deixes ir o pranto das cancións a noite, unha lúa rota con unha guitarra, por tantas promesas que se van voando, volvendo louco, ai, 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 louco por bicar tus labios. Pois era esa actuación que fai 15 días aproximadamente, verdade, David? Sí. Perdón. Estades todos acatarraos por non cantar, estades todos acatarraos. Este venres pasado, non o anterior. Moi ben, e ademais do concurso de cante en sí, Clube de Fans, creo que rondando aí os 1000 fans no Sí. Clube de Ana Fanego, non? Estámoslo rondando. Eu quería chegar aos 1000 para facer algo raro, non sei, tirarme na charca poñer, eu que sei, facer un algo, pero nada, non damos chegado aos 1000, a ver. Pero bueno, a verdade é que desde que me repescaron o cariño pola calle, isto de que che fale todo o mundo é enorme, enorme. E bueno, teño que agradecer, que sempre se me olvide, quero dicilo, porque se me vai olvidar. Teño que agradecerlle moito a unha pandilla de mulleres, Carmen e compañía, é que non me vou acordar do nombre de todas, María, Olimpia, Matilde, Paquita, bueno, toda esa compañía de mulleres que nos estuveron arropando tanto David o ano pasado como a min este ano. Este ano preocupáronse tamén de axudarme a buscar o autobús, axudarme a organizar xente, e sempre estuveron aí, e teño que agradecer desde aquí que o xa para toda a terra xa, que Carmen das Fontiñas traballa como unha desgraciada sempre con nós para poder ir a lugar e para organizarnos, porque como non temos bus gratis este ano, sí, eu fixen a solicitude ao Concello, pero non houve pleno, nin a levaron a pleno, nin me contestaron, nin nada, nin... Non me dixeron nada. No abras o cajón. Autobús e que hai, creo que xa as prazas pechadas, non? Había sobre 30 entradas, se Sí. vais a ir pasado mañá autobús desde Vilalba para ir ali a apoiarte o escenario, non? E vamos no autobús. Conseguimos un autobús, e, bueno, é xente que realmente quer ir comigo, e que está sempre con nós. Sí. Sempre, a ver, de feito van a donde, se estamos actuando aquí cerca, van nos ver, sempre están con nós, e a ver, é de agradecer, porque además o autobús non é gratuito, cada un ten que poñer a súa parte correspondente que lle toca, o sea, que non van de gratis, teñen interese en ir, teñenme cariño, e eu tamén lo teño a eles. Pois falando do Clube de Fans tamén, aquí recuperamos que este tema que xa temos escoitado máis dunha vez, a máis de David, que é o encargado do Clube de Fans. Ti tamén fuches a encargada do Clube de Fans na edición anterior, non? Sí. Foi algo recíproco. Pois que gaña Fanego, a ver se o conseguimos de tanto poñelo. Noche ataña fuego, e imos poñer cartéis por doquier para que o público lle dé máis de un sete. Ir a Cadena Ser, o periódico tamén, e o me de negro convencer. Só quero que gaña Fanego, que lle dé un moito Tania Fuego, que emocione a Piñeiro, que se comporte o me de negro. Só quero que gaña Fanego. Pois a Fanego que a temos aquí ríndose aí, non sei a que ven tanta risa, anda. É que meu irmán é moi simpático. Hoxe levantouse simpático, eu son de risa fácil. Somos moi alegres os dous, a verdade que quen nos conoce ben sabe como somos. Bueno, eu quero aclarar unha cousa, escoitáronse gritos aí polo medio, quero aclarar que non lle estou pegando a miña irmá, ni nada polo estilo, vale? Son cousas, ese grito que se oi na canción, para entendelo hai que ver o vídeo, hai que ver o vídeo. Sí. Pois aí queda o vídeo do Clube de Fans, que está ademais colgado en YouTube, igual que todas as actuacións, incluso as entrevistas que aquí mantemos, que hai un amplio traballo realizado polo propio Clube de Fans para que todos os interesados poidan seguir en contacto con Ana Fanego e, por suposto, que arroupen este venres nos cuartos de final xa, non? E unha vez regresados a Vilalba este dúo de irmáns, creo que toca pois seguir con máis actividade. Onte mesmo conversábamos con Ana Cordal, que é a directora do Espazo Xóveo da Casa da Xuventude de Vilalba, unha clase magistral de zumba, ademais con apartado solidario, en a que o dúo Estrellas tamén vai participar, non? Pois sí, efectivamente. Aínda que non estamos postos nos cartéis porque foi algo así acordado a última hora e tal,
Eu, que son así alumno das clases de zumba da casa de, bueno, do Espazo Xove, perdón, xa lle cambio o nombre, que cambiamos o nombre así continuamente, perdón. Todo o mundo lle casa, Sí, todo o mundo lle lle chamamos Casa da Xuventude realmente. Pois a ver, como estou indo ás clases de zumba e tal, pois organizadas pola Casa da Xuventude, pois acordáronse un pouco de nós para amenizar o que vai ser esta masterclass solidaria que vai ter lugar este domingo ás 11 da mañá. 2 kilos de alimentos para participar. E que tal, David, que tal en Zumba, que nos dixeron que eras, pois, todo un experto? Quen dixo esa mentira? Eu vou comentar algo por aí. Eres o único rapaz que está en Zumba, non? Creo que son o único rapaz dos 3 grupos de Zumba que hai. Eso comentaba precisamente moito onte Ana Cordal, que era un baile que gustaba moito máis a rapazas, non sei a ti porque che deu de meterte a experimentar Zumba, David. A ver, realmente algo que me sirve tamén para coller soltura para bailar, pois, por exemplo, para o dúo e tal, na verbena hai que bailar moito. E tamén, pois, para coller así un pouquiño de tipito e tal. Sobre todo por eso, non? Ese é o fundamental. Mira, teño nos análisis o colesterol bom, teño baixo. Hai que subilo. Pois, e por suposto, recomendar a todos os rapaces que non é cousa exclusivamente de mulleres que se animen a practicar zumba, non? E teño que dicir que se pasa moi ben, e hai moi bo rollo nestas clases, rímonos todos de todos. Pero además, outra cousa, os rapaces que sepan que ali están todas as rapazas xuntas. Eso. Ali hai que ir. Ali ligas fijo. Sí. Pois seguramente que a partir de agora xa se vai pois apuntar moitísima máis xente, non? Nesas clases de zumba. A ver como están esas listas en setiembre, cando abran o plazo outra vez. Que, por certo, vos ides a cantar ou tamén a bailar? David, polo menos terá que bailar, non sei, Ana, que tal lle dá isto do zumba? Eu non me apuntei a Zumba, pero eu sigo perfectamente, Eu non tiña problema. E aquí de sobrada, non hai problema. A ver, eu supoño que como a todo o mundo que vai aí á plaza e non está a ir a clases de Zumba, costaráme un pouco máis coller o paso que os que van a clases, pero eu son unha persona que me movo, que non teño coordinación, por Dios, non me bicho no escenario. Tú non vayas tan de sobrada que o domingo ese que te puñas a bailar collo móvil e puño a gravar, Non é ir de sobrada, eu non vou ter o nivel da xente que está indo a clases, pero penso que dentro da xente que non vai a clases, que vai bailar, vou pasar polo medio como os máis. As cousas como son coreografías sinxelas, xusto por eso, porque son sinxelas, animamos a todo o mundo que queira participar a que se achegue, que baile con nós e que disfrute un pouco, que se desconecte. Non sei, Popotitos en versión zumba como quedaría. Eu non sei se iso non será un pecado, Eu creo que xa é técnicamente imposible. Non sei, é moi complicado facer Popotitos en versión zumba. Non sei, comentarei yo algún arreglista, pero non creo que nadie desembarque nesa aventura. Pois temos aquí unha fin de semana intensa para os componentes do dúo Estrellas, Ana Fanego en cuartos de final nos recantos da Televisión de Galicia. Ambos os dous estarán aí actuando domingo a partir das 11 na Praza da Constitución nesa clase maxistral e solidaria de zumba organizada polo Espazo Xove ou pola Casa da Xuventude de Vilalba. Empezando prácticamente temporada estival, non sei o dúo Estrellas, imagino que xa pechadas moitísimas actuacións e como se nos presenta este verán. A ver, as cousas como son, a crisis notase, pero tampouco nos podemos queixar, seguimos tendo traballiño. Sí, de feito, o sábado tamén temos que traballar. Sí, o sábado estaremos en a Asociación Os Subterráneos de Mencende, na Coruña, en Arteixo, nun carnaval de verán. E ides disfrazados tamén ou non? Sí, algo para que puñer. Algo faremos, ainda que xa por non dar moito o cante. Pois fin de semana movidiña e despois xa temporada estival que veremos os componentes do dúo Estrellas en multitude de festas e verbenas. Dicía eu ao arrancar esta conversa que me libraba de cantar, aparte de por este pequeniño resfriado, pois porque temos aquí a quen me sustituya, a David Fanego, así que nada, a capela con que nos deleitades aí o dúo Estrellas xa para poñer o broche á entrevista. Pero que clase de maldade é esta? Vas-nos facer cantar estas horas da mañá? Pero agora xa casi a hora do... Estamos casi a hora de comer. Xa casi a hora do vermú, non? Bueno. Pero que canto, Popotitos, ou cantamos outra cousa?
o voso libre albedrío. Eu canto o estribillo de Popotitos, é que senón as E David- trofas sin e David que música fai? hai moito espacio sin cantar ni nada, porque me falta a música. Podríamos traer a guitarra ou algo, pero bueno, Eu non teño guitarra, tes guitarra tú? non. Te iba a marcar noutra. Así que chegues a final, a ver si cantamos xuntos aquel día, pero de momento toca... Mano, a ver se te engancho no karaoke, porque na radio diante da xente creo que non, pero a ver se te engancharei nun karaoke poñete a cantar. Pois, cando que irades dala, o que sexa por aí para o dúo Estrelas deleitar a toda a xente, a poñer xa o punto final a esta conversa que estamos chegando xa a 1 do mediodía, así que o que queiran os dous integrantes. Vouche cantar o estribillo de Popotitos, para que sepan que canción é, porque hai xente que non conoce. E David que che fai os coros. Tú sabes os coros de Popotitos? Non o sei, eu non ensayei. Improvisado, bella. Vale, pois empezo desde o principio, fai o que poidas. Intentarei, no aviso que pode salir un desastre nuclear. Pois, en pleno directo a capela do Estrellas, Vilalba cando que irades. O meu amor eu darei a Popotitos. As súas pernas son un par de fiunchiños. E cando eu nas festas saleo a bailar, as súas pernas fracas parecen quebrar. Popotitos non é un primor, pero baila que dá pavor. Miña Popotitos, eu dareiche amor. E o David quedou aí caladiño, non fixo É nada. que me acabo de dar cuenta dunha cousa que non me sei a letra. Ben, pois che perdoamos pola túa simpatía, polo humor que lle botaches a esta conversa. Moitísimas gracias por achegarse aquí, de verdade, os dous. Moitísima sorte, Ana, este vendres Moitas gracias. no Recantos do Luar. Esperemos terte en semifinais para contar de novo tamén contigo aquí en Radio Principal Vilalba, Cadena Ser, a vosa casa, cando que irades aquí estamos, e por suposto xa para a semifinal do Luar. Graciñas aos dous, a disfrutar tamén desa clase de zumba o domingo e das verbenas e festas que compartiredes con todos ao longo da temporada Gracias a estival. ti Graciñas por- aos dous. Gracias a ti por sempre recibirnos cos brazos abertos. E despois desta agradable conversa chega as noticias da 1.